Mentres a maioría goza da festa durante a noite vella, hai quen traballa tanto ou máis ca un día calquera. Os servizos de emerxencia, por exemplo, están preparados para atender os incidentes que se sucedan ao longo da noite. Agardan, iso sí, ter que traballar o menos posible. Pro persoal de emerxencias de Vilagarcía de Arousa, esta é unha xornada de traballo intenso. Aquí xa comezan coa toma das uvas do mediodía e seguen durante a noite vella. Bueno, nestes días sempre hai un pequeno reforzo xa no servicio ordinario, ou procuramos que cubrir aquelas ausencias que hai no servicio, e hoxe en especial, o día 31 pola mañá, pois hai un operativo especial organizado. Teñen que estar preparados para atender calquer incidente, igual que os bombeiros, segundo nos contan no Parque de Boiro. A todos nos gustaría estar na casa nestas datas, pero bueno, é o noso traballo e aquí estamos para a ver se non temos ninguna intervención, porque nos derradeiros anos, tanto en Noiteboa como en Noitevella, pois si nesta zona, no Barbanza, pois tivemos intervencións que resultaron con persoas falecidas. Os incidentes máis frecuentes son os accidentes de tráfico e os incendios, e hai unhas horas especialmente complicadas. Si nestas datas, quizáis, despois do tardeo e antes de ir a cear, é un período de tempo conflictivo, e despois do chocolate con churros tamén é outra hora pois que é complicada para nós. Algunhas farmacias tamén están de garda ou abren os festivos para atender as urxencias. Ahora nesta temporada hai moito tema de patologías de inverno, que moitas urgencias e xente que ven con problemas que necesita medicación urgente. A marxe diso, o día 1 hai algún cliente que busca outro tipo de medicamentos. Mañá tocarán as resacas, mañá día 1, e algunha desos sempre hai todos os anos. Sí. Todos coinciden no mesmo, en desexar unha boa festa e en pedir moita prudencia.